Estamos aliviados, muy agradecidos y estamos decididos. Muchas gracias. Pues nada, hemos acabado. Okay. Muchas gracias. Eu quixera trasladar tres ideas. A primeira, o apoio inequívoco do Goberno a Gealsa, a súa plantilla, aos seus propietarios, porque é o mesmo que apoiar a Conserva Galega, que apoiar o Concello de Boiro, a Concello de Pobra, que apoiar a 5.300 familias que traballan nesta compañía, que facturan uns 700 millóns de euros ao ano, que está dentro das 25 empresas máis importantes de Galicia e está dentro das primeiras empresas no mundo da conserva. Ese apoio inequívoco é un apoio interpretando o sentir da maioría de Galicia, porque a maioría de Galicia, cando ve marcas tan propias, tan identitarias como Rianxeira ou Escurís, é a nosa historia, é a nosa forma de traballar e é unha das marcas que máis se identifica con Galicia e, sobre todo, con Galicia calidade. Se identifica co emprego femenino, se identifica coa xente do mar, coa transformación, como comercialización e cunha empresa na que nos sentimos orgullosos todos os galegos con independencia de que non traballemos nela. Despois dese mensaxe inequívoco, quixera agradecer a todas as persoas que traballaron na extinción. Foron máis de 60 profesionais que por terra, por mar e por aire intentaron e conseguiron controlar un lume que amenazaba a totalidade da factoría. Sin esa coordinación e sin ese compromiso e sin esa valentía non sería posible hoxe estar nestas instalacións e probablemente estaríamos nun sinistro total de unha compañía como Gealsa. Comprenderán vostedes que perder Gealsa é perder unha parte da nosa historia, cousa que se evitou e se evitou como consecuencia de que os pilotos dos 4 helicópteros, os mariñeiros e os capitáns e os patróns dos 2 barcos e, por suposto, tamén todos os bombeiros, toda a Policía Local, a Policía Autonómica, a Guardia Civil, Protección Civil, os alcaldes da zona, a Axencia de Emerxencias de Galicia, xunto coa plantilla e o cuadro técnico da compañía, traballaron de forma coordinada nun momento difícil, con vento, en un momento con temperaturas altas, en un momento, ademais, cunha fábrica pois, con líquidos e con materia inflamable en algúns casos que conlevou un lume moi potente.